o dixemos, o seguimos repetindo. Non podemos consentir que Galicia perda un só euro da súa asignación de 2010 respecto á consignada no ano 2009. Galicia necesita todos e cada un dos 2.150 millóns de euros que o Executivo presupuestou hai un ano. Os necesita porque de non recibilos sería realmente un castigo para a nosa comunidade e non o podemos asumir. Non hai unha soa liña de investimento aberta hai un ano que non merezca ser pechada, que deba ser pechada. E máis aún, a tenor dos primeiros datos que reflexa o informe preliminar que estamos realizando sobre licitación e execución presupuestaria se evidencia esta necesidade. Temos que ser moito máis exigentes nas nosas reivindicacións porque temos comprobado que unha vez máis Rodríguez Zapatero lle está fallando a Galicia. Os datos son os seguintes. En Galicia, a Administración Central licitou nos 6 primeiros meses do ano 375.479.000 euros. Resumindo, 375 millóns de euros. E no ano 2008, por estas mismas datas, tiña licitado obra por valor de 970 millóns e medio de euros. Que significan estos datos? Pois significan o seguinte, que a variación da licitación da Administración Central en Galicia en 2009 con relación ao mesmo período do 2008, é dicir, estamos falando do primeiro semestre, é dun descenso do 61,31%. E no mesmo período, ese descenso no conxunto do Estado é de do 47,6%. Significa isto que o descenso da licitación da Administración Central en Galicia no período xaneiro-xuño de 2009 foi superior en 13,7 puntos o descenso do conxunto de España. É dicir, as cifras de licitación son malas no conxunto do Estado español, pero en Galicia aínda son peores. 13,71 puntos máis, un descenso do 61,31%. Un descenso que se acusa en todos os ministerios, en
todos os entes da administración e que evidencian con outros indicadores evidentemente a falla de execución presupuestaria. Estos datos revelan que a data de hoxe podemos estar nos niveis de execución presupuestaria que non chegarían ao 30%. E así as cousas, e tendo en conta os pasos que está dando este goberno, influenciada pola crise económica, se as cousas non cambian, é máis que probable que non pechemos o presente ano 2009 cunha execución superior ao 40%. O señor Rodríguez Zapatero e o seu goberno están protagonizando o ano máis escuro no que a execución presupuestaria se refire da historia económica de Galicia. Un ano que pode pecharse cunha deuda do Estado con Galicia cercana aos 1.300 millóns de euros, que sería o 60% dos 2.150 consignados. Nun 2009, no que polo momento se licitou pola Administración Central en Galicia un 61,3% menos que en 2008, un 13,71% menos que no conxunto do Estado, nos alerta de que Zapatero pode pechar o exercicio cunha execución orzamentaria inferior ao 40%, deixando sen gastar en Galicia 6 de cada 10 euros asignados e xerando unha débeda de 1.300 millóns de euros do Estado con todos os galegos. Non é de recibo que Zapatero nos endose as facturas da súa nefasta xestión de política económica a través da inexecución presupuestaria e que nos deixe, repito, a deber os galegos 6 de cada 10 euros hasta os 1.300 millóns que non gastará, pero que sí presupuestou en Galicia para este año. Eu desexo con todas as miñas forzas que estas previsións que hoxe facemos non se cumplan, porque se non se cumplen sería sinal de que as cousas foron realmente mellor do previsto, pero si quero que esta mensaxe que hoxe fago en nome do Partido Popular de Galicia se sabe alerta aos órganos da Administración Central del Estado e as súas sociedades que manexan tanto diñeiro e ás veces con tanta opacidade
capacidade para que se expoñan as pilas e fagan non só a licitación pública necesaria, senón tamén a execución orzamentaria exixible.